anuncio o apoyo a esta moción de principio a fin e suscribo cada una das súas palabras. E, señora Paz, o único que nos queda por ver aquí unha manifestación de vacas diante do Parlamento por despedimento colectivo, porque xa máis razóns, máis argumentos, máis realidades non se lle poden expoñer a un goberno que non quere mirar. E o certo é que o hai unha intervención pública para proteger os máis febles, ou corremos un risco serio de sufrir unha reconversión traumática que pode levar á ruína a maioría do sector lácteo galego. Levamos falado moito do sector lácteo neste Parlamento, pero con nulos resultados, porque a Xunta non fai nada, aínda que a conselleira veña a contarnos unha outra vez que falou coas empresas, coa distribución e cos gandeiros. A Xunta moito falar, pero de resultados nada de nada. Compre gobernar, e compre gobernar é elixir de que lado se pon o goberno, que intereses debe defender. E agora os intereses de Galiza reclaman un goberno que estea do lado dos febles, dos produtores, e non do lado da distribución e da industria que os esmaga. Non me cansarei de repetir que a Xunta de Galiza é responsable de estragar a oportunidade de contar cun grupo lácteo galego de base cooperativa, como foi o que ocurriu con alimentos lácteos. Xa teño falado da oportunidade que habría a desaparición da cota láctea se Galiza fora quen de aproveitar as vantaxes comparativas que supón ten terras especialmente aptas para a producción de forraxes que son a base para producir leite de mellor calidade e que ademais pode competir en prezos con calquera da Unión Europea. Pero tamén dixen que estamos nun momento especialmente difícil para o sector dos productores de leite existentes e que as dificultades son tan grandes que é precisa unha intervención pública que frea a codicia responsable das industrias que ou non queren facer contratos ou ofrecen contratos aos gandeiros que saben que están por debaixo do custe. Compórtanse como escorpión coa rá na coñecida fábula. Por iso exiximos o fin da complicidade das administracións coa industria e distribución. Se non saben ou non poden facer nada, para que lle sirven os gandeiros e gandeiras a conselleira e a ministra, o ministerio e a consellería? O problema non é só das gandeiras, é de toda Galiza. Unha situación que atinxe o conxunto do país, especialmente a administración galega, se nos tomamos en serio que a produción de alimentos de calidade ten que ser unha liña estratégica de calquera goberno merecente de tal nome. Insisto e insistirei en que é preciso o apoio ao sector lácteo con intervención decidida e con orzamentos para paliar os efectos negativos para as explotacións existentes, sobre todo neste primeiro ano da desaparición da cota láctea. Partimos dunha situación difícil para as casi 10.000 explotacións leiteras de Galiza que ven como se disiparon en pouco tempo as inxentes cantidades de cartos investidas en adquirir uns dereitos de produción que se lles asegurou iban a servir para garantir un marco estable de precios. Pero todas e todos sabemos que foi un engano no que participaron activamente os sucesivos gobernos do Partido Popular que casi sen interrupción ocuparon a Xunta. Tamén os sucesivos gobernos do Estado, fose do os Acís ou dos Vermellos, foron actores decisivos deste engano. Tamén se ten falado nos últimos anos e foi unha demanda constante do sector productor da necesidade de establecer un marco de relacións entre productores e empresas lácteas coa mínima estabilidade que posibilitase a planificación na producción e na industria e a supervivencia económica de ambos. Na moción só se trata de minorar os efectos da Lei da Selva que veñen resiendo en relacións entre a producción, industria e comercialización que tivo sempre as labregas e labrigos como vítimas. Trátase de garantir a competencia entre as empresas e rematar co leite como reclamo na comercialización, rematar coa fraude de venda a perdas. Señores e señoras do Partido Popular, exerzan o goberno para garantir a libre competencia coa que enchen a boca cando se trata de esmagar os traballadores e os de abaixo. Xa falamos moitas veces dende a oposición da necesidade de vixiar e sancionar os acordos tramposos da industria, dándolles medios á Comisión Nacional dos Mercados e a Competencia e modificando o réxime sancionador para que non paguen con 80 millóns de multa unha estafa de máis de 800 millóns como ocorre recentemente coas industrias lácteas. Por iso, a meu apoio a esta moción de principio a fin e a miña esperanza de que o goberno por primeira vez defenda o sector lácteo. Nada máis, moitas grazas. Gracias, señora.